Un día máis, os voluntarios de Cruz Vermella se puxeron máis a obra para tratar de axudar a xente que o necesita. Tinuca Millar Sevilla, voluntaria da Cruz Vermella de Ribeira, encárgase de xestionar o roupeiro da asociación. Ela mesma explica como funciona. Pois eh aquí funciona a roupa que nos dan os a xente que que está aquí. Eh, recollemos roupa de martes a xoves inclusive. E o, roupeiro roupero tamén funciona de o martes ou mércoles e o xoves. Aquí somos voluntarias e, e traballamos ca roupa que nos dá a xente nada máis. Asegura que moita xente de Ribeira e de fora acude en busca de roupa. Aquí ve moita xente. E despois hai familias, algunhas familias que son vergonzantes que, que non queren vir aquí. Entonces, pois, pues, esa familia a veces pois un, unha mira ou se si ves algunha prenda que a podes axudar tamén o faz. Tal é así que Tinuca asegura que aumentou o número de persoas de Ribeira que acuden. Si, sí, hai xente de todo. O que pasa que sempre está aquí empadronada e a veces hai algún que ven de paso e tamén se recibe igual, ainda que non teña ficha nin, nin vive en Ribeira. Logo despois <coughs> de, de aquí do, de, de Ribeira tamén veñen familias. Así como tamén aumentou o número de xente de fora. Pues, vamos, de, de Marruecos, de Mauritania eh, e países sudamericanos. Unha das persoas que acude ao roupeiro é Fátima. sí, aquí a que viste desa hora, eh, Fátima ten catro rapaces e ten emprendidos entre 14 ou 15 anos, xa non me acordo moi ben, hasta 4 anos. E outra señora mm, ten dous nenos, un, este pequeniño, de, de dous ou tres aniños, e, e outro que é un bebé. Eu penso que ascenso. Penso que ascenso, se notou aquí. A voluntaria fala das dificultades dos inmigrantes. Cada vez máis xente do, do pueblo ven. Eh? Si, sí, a xente de fora eh, aumentou. Vamos, eu de, levo aquí tres anos, a verdade. Eu podo che contar a raíz de fai tres anos que estou xubilada. Entón, anteriormente non o sei. Pero a partir destes tres anos, si, sí, aumentou a xente. Ti que convidou a xente a donar roupa. O isto da roupa que non que xa non utilizades, que a veces as guardamos nos armarios ou os levamos para os fallados, pois xa non a vamos a poñer. Que? Entón é mellor que a, que, a, que a traigan para aquí, porque a van a usar xente que a necesita de verdade. Penso que teñen un sueldo máis pequeno do que temos nós, e nós temos un sueldo pequeno, os gallegos. Os gallegos temos un sueldo pequeno, temos unhas retribucións pequenas, non loitamos moito polos nosos polos nois os dereitos somos un poquinho estamos a velas vir sempre a ver que pasa, a ver que pasa e eles teñen un sueldo menor teñen que pagar unha casa teñen que pagar luz teñen que pagar agua teñen que pagar algún libro supoño, porque se si yo non sei sé si se agora en este momento o estado yo dá non non sei entonces oye, se si teñen dous e tres meniños con un sueldo unha persona ti crees que se pode vivir con ese sueldo. Os interesados en donar roupa poderán achegarse a sede da Cruz Vermella en Ribeira que está a nas inmediacións da lonxa.